presidenta do Consello dos Nenos. Ola, eu son Nina, a secretaria do Consello dos Nenos. O xoves 5 de outubro fixemos a asamblea no Consello entre outros puntos que tiñamos, un era a lectura, as propostas para o cole, para mellorar o cole e a convivencia. As propostas para ter unha mellor convivencia son as seguintes: propoñer voluntarios en cada clase que se encarguen de axudar a resolver conflictos e propoñer axudantes para dinamizar as zonas e os xogos do patio dos nosos soños. As propostas para mellorar o centro son facer un invernadeiro, poñer maceteiros con flores de temporada, pintar o baúl do patio dos xogos tradicionais, redes nas porterías. Pintar os muros do cole, a biblioteca e as aulas. Arranxar as redes dos muros, arranxar o panel musical. Semáforos na pista de educación vial e marcar máis coches plasmacars. Colocar cartéis nas papeleiras para mellorar a reciclaxe. Poñer un elevador no outro lado do pasillo para axudar a subir e baixar dos nenos e nenas que o necesitan. Arranxar os baños de infantil e organizar o laboratorio. Arranxar os baños de infantil e primaria. Organizar o laboratorio. Mercar libros novos para a biblioteca, como por exemplo, libros de Puc, Torres de Mallory, libros para o desenvolvemento do proxecto de Ciencia e Tecnoloxía, os últimos premios infantiles Merlín, invitar a Leicia Costas para presentar o libro A señorita Babel, porque vai sobre unha inventora e de 10 anos en adelante. Facer máis excursións. Xogar no recreo nas zonas baleiras, aínda que non nos toque. Diseñar unha bandeira que represente o cole. Uniforme ou chándal do cole, pero que non sexa obrigatorio. Máis xogos de mesa nos pasillos. Proponemos máis actividades extraescolares, fotografía, teatro musicais. Poñer un elevador no outro lado do pasillo para axudar a subir e baixar dos nenos e nenas que o necesitan. Arranxar os baños de infantil e organizar o laboratorio